Vamos enseñar un sitio que a min realmente, cando mo amosaron, pareceu sorprendente. Realmente é deses sitios que te deixa impactado. Mirai, Serra do Suído, un lugar coñecido como 4 Camiños ou Val do Home. Recibe o nome de Val do Home porque dicen que fai anos xa de que aquí morreu un arrieiro que iba lá por Ribeiro. Entón, sei que aquelo, me contaron, chegou incluso a pleito, porque aquí tamén dividen as parroquias. É, como sabedes, o que cando aparece unha persona morta que se ten que facer cargo é a parroquia donde aparece. Bueno, pois aquí que se estaba na parte do Val do Home de sitio do outro, a cousa tuvo que chegar a pleito para poder costear o enterro deste home. Pero, ao marxen deso, mirai, aquí hai un penedo enorme, verdad? Un outeiro colosal, parece incluso feito adrede. E o curioso, ven de aquí, que deste penedo, agora puxeron un cartel aí, que tamén pon Fonte de Armando Vaqueiro. Xa vos contei quen era Armando Vaqueiro, xa hai un vídeo dedicado a este home. É un home que morre por causas naturales aquí, pertiño daqui, e era un gran coñecedor da serra e amante da Serra do Suído. Era un veciño de Pigarzos. Pero fijarse que eu cando vin esta fonte pensei de que era, porque esta é a superficie, e aquí hai un penedo que chega para arriba. O que si está claro é que nesta zona, neste val, neste chan, de 4 Camiños ou o Val do Home, hai un acuífero moi grande. Bueno, pois eu pensei que era unha traída de agua que metía aí e tal. Pero que non, eu preguntei e me contaron que non era traída de agua, porque é como se o acuífero quixera jadear polo penedo, e jadea, porque vedes por aí que está escorrindo tamén auga. Bueno, e aí rebenta, e hai unha fonte que bota inverno e branco. É como se fora un enorme sifón, unha cousa que a min sempre me chamou a atención. E eu vivin dela, e non me dou cagadela ni nada, o sea que é potable, que se pode, e aproveitando, vou botar un grolo. Pero é un caudal de agua impresionante. Ai, curioso. O penedo, o chan e o acuífero, cousas que curioso, parar aquí no sitio, aquí xa onde se cruzas para avión, para Xesta, para a Graña. Está loco, darlle me gusta, este é curioso, categoría.